Que nos espera? Como será a Terra no ano 2050? Durante anos utilizamos o coche, queimamos cousas, por exemplo o carbón, e emitimos gases de efecto invernadoiro sin ser conscientes delo. Nesta reportaxe imos falar con expertos e explicar que son o efecto invernadoiro, o quecemento global e o cambio climático. Pero o máis importante é que imos ensinarvos formas de como previr que isto ocorra máis rapidamente. Isto non é un xogo, isto é o que nos espera. Hoxe entrevistaremos ao Dr. José Ramón Huerta, biólogo que trae sobre o aquecemento global. Bos días, doutor. Que tal está? Bos días. Encantado de conocerme. Igualmente. Por que se está a incrementar o efecto invernadoiro? Pois estás a incrementar porque emitimos moito CO2. Este causa o 63% do efecto invernadoiro. Emítese nos coches, fábricas, industrias. Este fai que a calor non salga fora da atmosfera e aínda que fai que haxa vida na Terra, agora estás a incrementar e é malo. Teño entendido que as vacas tamén influen neste tema. Pois sí, é que nas vacas, na súa digestión, botan un gas chamado metano e tamén é un gas de efecto invernadoiro. Algunha causa máis? Pois sí, tamén está a deforestación e a destrucción de ecosistemas mariños, porque plantas e algas na fotosíntese recollen CO2 e botan O2. E logo tamén está os fertilizantes, porque algúns conteñen nitróxeno. Este produce óxido nitroso e é máis perxudicial que o CO2, pero tamén emítese en menores cantidades. E que consecuencias ten o aumento do efecto invernadoiro? Pois principalmente facer máis quecemento global e incrementar a temperatura do planeta. Se seguimos así, cada vez haberá máis calor. O Sol, a principal fonte de calor da Terra. Nestos últimos anos a temperatura estuvo aumentando, pero isto non é cousa da estrela, isto é cousa nosa. A temperatura do planeta está aumentando pouco a pouco e isto está denominado quecemento global. E que é o quecemento global? Pois o quecemento global é o incremento da temperatura media do planeta, causado polo efecto invernadoiro. E que consecuencias tendría a nivel global? Pois os polos derretiríanse e isto provocaría o aumento do nivel do mar. Tamén o maior número de desertos, e isto vai facer que todo o clima do planeta cambie. Cada ano a temperatura está a subir máis. Pero isto non é o único, logo tamén está o cambio climático. Que é o cambio climático? Pois o cambio climático é a diferenza nos climas provocada polo quecemento global. E cales serían as consecuencias en España? Pois as zonas como Andalucía cambiará o seu clima a desértico e xa as zonas do norte poderían ter un clima mediterráneo. Pois un placer conocerlle, doutor. Igualmente. A nivel global, poderíamos contribuir a reforestar certas zonas queimadas ou afectadas para reducir o CO2. Tamén non usar sempre o coche e darlle máis uso ás bicicletas ou simplemente ir a pé. Todos deberíamos optar polas enerxías renovables, a solar, eólica, hidráulica. Despois, nós mesmos igualmente podemos facer algo. Comer alimentos naturais, sostibles e de temporada, aos que non lles botasen químicos nin que estén moi embalados.
Graciñas e ata mañá.